Imos mergullarnos no mundo dos isópodos e se quedas ata o final verás algunhas das especies máis fermosas e dareiche uns consellos clave para crialos con éxito na casa. Os isópodos son crustáceos sorprendentemente diversos. Existen máis de 10.000 especies espalladas por mares, ríos e bosques. Seguro que coñeces os típicos bechos bola. Eles son só unha pequena parte do seu enorme universo. Curiosidade, algúns isópodos mariños chegan a medir ata 30 centímetros, mentres que outros non pasan dos 3 milímetros. E os terrestres respiran con branquias, polo que precisan ambientes húmidos para que estas poidan permanecer molladas. Para protexerse, moitas especies poden converterse en bola. Son fundamentais nos ecosistemas, descompoñen follas, madeira morta e restos orgánicos, devolvendo nutrientes ao chan. E como prometín, aquí van algúns consellos rápidos e moi xerais se queres comezar a crialos. Humidade estable. Usa musgo sphagnum ou terra rica en folla para manter un nivel de humidade constante, regando con auga sen encharcar. Ventilación. Un bo equilibrio entre humidade e aire fresco evita fungos e mantén a colonia sa. Escondedoiros, cortiza, madeira podre ou pedras lixeiras para que se sintan seguros. E por último, en canto a alimentación, dalles follas secas, cenoria, pepino e de vez en cando algo de calcio para o exoesqueleto. Co cuidado adecuado poden formar colonias activas e moi interesantes de observar. Gustouche o vídeo? Ségueme, suscríbete e comenta. Vémonos.